O dedo imantado. Ola amigos, o truco de hoxe vouno facer cunha baralla que, como podedes ver, non garda ningún segredo. Pero atención, porque o meu dedo imán ven de detectar unha carta imantada e a vai a traer levantando a polo aire. Aí a vai, asomando a cara sae, non unha carta calquera, senón a carta credencial de alguén con magnetismo persoal, o propio Xabarín. Para facermos o truco precisamos unha baralla. O segredo do truco do dedo imantado non está na carta co Xabarín nin en ningunha outra coa que, se queredes, podedes pechar a baralla, senón neste dedo, no maimiño, que vai cumprir a misión que estades a ver. Cando collade a baralla no comezo do truco, teredes que poñer os dedos deste xeito, de maneira que se vos vexa o índice mentres o maimiño vai empuxando a carta cara arriba. O índice terá como única función a de atraer a atención dos vosos amigos simulando unha atracción sobre a carta. Agora o truco está nas vosas mans.